seu autor é Carlos Casares. Ten 4 contos: O peixe da fonte do xardín, A bomba da felicidade, A galiña azul e A formiga esquiadora. Recoméndovolo porque é moi bonito e ademais ten unha carta. Este libro informativo titúlase Os dinosaurios. O seu autor é Rob Oliver. Trata de 150 animais que viveron na historia durante millóns de anos. Eu recomendo porque é moi divertido e porque trata da historia, da prehistoria e de animais con diferentes características.